así, chámase a canción das cordas. Por exemplo, esta é a guitarra. La, la, la. É de corda pulsada. La, la. Iso é o que tedes que facer vos despois, non? Non a toques viradas, non soará nada. Vamos co violín, a ver se sabe. Este é o violín. La,